You walk through a storm, hold your head up high, and don't be afraid of the dark. At the end of a storm, there's a golden sky and the sweet silver sound of love. Menuda semana a que acabamos de vivir. No comezo foi pois super polémico por esa historia de ter un galego na Federación Española, na cúpula, non? Con todo o que conleva, non por ser galego, senón porque todo o que leva nas súas alforxas. Non sei realmente que grado de responsabilidade podemos asumir quenes estamos nun posto de representación, como pode ser a Asamblea do Fútbol Español. Pero o que está claro é que unha persoa como Louzán, non unha persoa como a min, nin como a maioría de vostedes, homes e mulleres que nos escoitades, que seguides o fútbol feminino, homes e mulleres normais, que non tendes contas pendentes coa xustiza. Non podo entender que 90 persoas, co orzamento que se move na Federación Española de Fútbol, atrevan a dar a confianza a unha persoa que ten neste momento, por eso non somos iguais uns e outros, unha persoa que ten 7 anos de inhabilitación para a función pública, con independencia que a federación non sexa pública. Con independencia diso. Pero non podo entender que unha persoa que prevaricou e que hai dúas sentencias que falan que prevaricou poda ter a confianza da maioría dunha asamblea para levar as rendas do fútbol español. Así nos vai. E así nos vai tamén que estamos rematando o ano. Este é o programa número 89 de In The Corner, xa estamos en inverno. Non, non estamos en inverno, mañá chega o inverno. Mañá chega o inverno, é o último programa. Dicía outro día que era o último programa de outono, non. Hoxe é o último programa de outono, aí abeirando xa co inverno. E hoxe vamos a ter a dúas persoas de convidadas que van a ser, bueno, unha persoa que apetecíame moito ter, e sobre todo despois dos últimos logros do Bergantiños, prácticamente, pois co último resultado está prácticamente non garantido, claro, falta toda unha segunda volta, pero eses 10 puntos que lle leva o último e só descende un, pois prácticamente garante que o Bergantiños o ano que ven vai estar tamén na terceira federación, na nova terceira federación exclusivamente galega, e Noé Gómez, a goleadora esta fin de semana pasada, incluso para pechar o ano, pois tamén fixo un dobrete moi moi importante porque permitiu nos últimos minutos eses dous goles gañarlle o partido ao Romanón, partido de loita directa pola permanencia. Como digo, vamos a ter a Noé Gómez e vamos a ter tamén a outra persoa que a mí me apetece moito tela. Vamos a falar dun filial, outro día falábamos tamén dun filial, co Lóstrego, estábamos falando con Sinu, e hoxe vamos a falar coa adestradora do Victoria B feminino, obviamente feminino, da Coruña, que non é ni máis ni menos que Isa Vázquez. Con estes preámbulos, con este limiar, pois só recordar que está ao outro lado do vidro Xavier Fernández, que lles fala Carlos Castro, que isto é In The Corner, o programa do fútbol feminino galego, que estamos nas Emugas, en Radio Fene, nas emisoras municipais galegas, como digo sempre, para o punto de partida, comezamos. Comezamos e hoxe vamos a falar con Santi Vieitez, un dos habituais analistas que temos para o fútbol estatal, pero ademais tamén con outro matiz diferente, porque tamén, bueno, non sei se sabedes que Santi, ademais de ser adestrador, estivo adestrando no Friol, estivo adestrando, sobre todo creando un proxecto futbolístico como era o Balaídos, e sigue sendo o Balaídos, aínda que creo que xa sin el, e tamén estivo no mundo dos negocios, porque foi asesor de algunha xente importante, pero tamén Santi últimamente salientou por outra faceta, que aproveitando os seus coñecimentos, pois escribir libros. Vamos a falar do último libro que fixo, ou do último e primeiro, aínda que creo que xa ten outros na carteira, ou outro na carteira. Deso no lo contará na parte final da súa intervención, porque bo día, Santi, xa estás aí, non? Hola, Carlos, bo día. Pois, como digo, eso será na última parte da tua intervención, pero antes de nada, é o primeiro ou o último libro que levas feito? Es el último, es el quinto. É o quinto libro. E aparte tiñas tamén unha páxina web divulgativa onde falabas pois de aspectos tamén relacionados co fútbol feminino. A ver, o tema do libro de Santi, por que o sacamos aquí? É porque ten que ver co fútbol feminino. É o primeiro, creo, exclusivamente dedicado ao fútbol feminino dos cinco, non? Eso sí. Correcto. Ben, pois falamos despois, porque primeiro vamos a falar de algo que é moi importante, como foi esta semana, incluída a final de semana pasada co partido contra o Real Madrid, onde creo que o Deportivo deu unha moi boa imaxe. Obviamente vamos a falar do Deportivo primeiro, como facemos case sempre, e sobre todo o partido importantísimo entre semana, que tivo lugar o mércores na, no, na Puchades en Valencia, onde o Deportivo, primeiro triunfo de Fran Alonso, derrotou, partido que era a vida ou morte realmente, aínda que estamos aínda na primeira volta e aínda faltan algunhas xornadas para rematala, pero derrotou ao Valencia, que sigue estando aí afundido na cola, candidatísimo ao descenso esta temporada, e o Deportivo que gañou 0-2, non ao mellor con un xogo moi bonito, tampouco se lle exixía, porque a estas alturas o que exixes, e sobre todo contra estes rivais, non é xogar bonito, é gañar 3 puntos. Santi, hola, hola. Sí. Ah, sí, non, valoración. Mal, ¿empezamos por el Depor Madrid o vamos directamente al? Bueno, no, os dous. Introducín os dous. Primeiro, creo que a imaxe que deu o Deportivo estando 1-0 até o minuto 78 de partido foi extraordinaria. E logo, claro, máis extraordinario todavía foron os 3 puntos contra o Valencia. Correcto. Empezando por el partido contra el Madrid, antes del 1-0, el Deportivo tuvo un mano a mano que lo paró Misa, que fue una jugada clara que la central del Madrid se equivoca en salida de balón, roba la delantera y mano a mano. Milene, Después, eso é. Correcto. Después, lo que comentabas, el Depor se puso por delante 1-0 con el minuto 36 y hasta el minuto 79 aguantó bien, que fue el gol de Olga Carmona, un córner, un disparo desde fuera del área. Aí, Y después, aí creo que ao Depor o pillaron, non? Esa xogada prácticamente elaborada, ese córner ao bico da área máis próximo e sobre todo unha golpeadora como Olga Carmona, non? Correcto, fue un córner desde la izquierda, primer balón de Linda, si no me equivoco, a Weir, y esta se lo da a Olga, y ya coja toda la defensa descolocada. O sea, después, lo que decimos, segundo gol ya fue en el 85 de Alba Redondo, que sí que fue de jugada, fue un balón desde la derecha, fue a la izquierda, cabezazo otra vez para la derecha, que descoloca la defensa. El tercer gol fue en el 89 de María Méndez, un córner en este caso es de la derecha, bien sacado, que remata de cabeza el primer palo. Y el cuarto ya fue de jugada, que fue en el 95 de Brun. O sea, es decir, el Depor ha jugado un buen partido y ha aguantado muy bien, y el resultado es un poco engañoso, digámoslo así, porque ha metido en los últimos 5 minutos, 10 minutos, ¿sabes? En la mayoría de los goles. E sobre todo que eu vin é que o Deportivo xogando a contra. A un equipo de Champions como Madrid é capaz de xerar ocasións, porque non é só a que ti dis, no segundo tempo tamén tivo opción de facer o 2-0. Correcto, yo me comento la primera porque fue muy clara. Pero también se ha visto contra el Valencia el cambio de entrenador, como dijimos la semana pasada, o sea, conlleva un cambio de estilo, que el Depor deja de tener la posesión de balón, deja de dominar el partido para jugar al contragolpe. Y contra el Valencia, igual que pasó con el Madrid, el Valencia fue mejor en ataque y tuvo más dominio, pero el Depor acertó en el área. O Valencia creo que é un equipo ao que lle falta dianteira, non? Correcto. Lo que decíamos, el Depor metió en el 55, que falló penalti y metió el rechace, y después en el 94. Gol de Bárbara, por certo. O que significa ese resultado, non? É certo que o Deportivo sigue aí abaixo, sigue, ten 9 puntos, non? Pero vese o futuro pois polo menos un pouco máis agradablemente, non? Tiene 9, que está empatado con el Levante, que va encima de él justo. Claro, o que pasa é que o Levante ten partidos menos, non? Sí, tiene dos menos. Claro. Correcto. En todo caso, era fundamental, era vital gañar ese partido. Veñen as vacacións, pero non tanto, porque aínda como regalo, como presente para os seareiros deportivistas, como presente de Nadal, temos o partido de Copa en Abegondo, o domingo ás 8 o sea, ás 12 da mañá, contra toda unha Real Sociedad que xa pasou por Riazor. Correcto. En la Real, lo que nos podemos esperar de ella es, en el partido que jugaron contra el Depor también en Riazor, fue superior en ataque, dominó el partido. Viendo el nuevo Deportivo, nos esperamos que sea un equipo al que le dominen. La Real, como decimos, es un equipo que domina el juego, intenta ganar la posesión. En ataque suele jugar balón a la banda para centrar o filtrar el pase hacia el centro para que rematen desde el centro. Finalizan tanto desde dentro como desde fuera del área. ¿Y dónde le puede hacer daño el Deportivo? Pues al espacio en la espalda, entre el hueco entre la lateral y la central. A partir de ahí, bueno, obviamente con espazos vamos a entender que o Deportivo non vai a perder esta identidade que está collendo con Fran Alonso, non? Cinco defensas, tres centrais, non? Moita saída tanto interior como por banda, sobre todo explotando a banda, pero tamén vamos probablemente a ver unha cousa, non? Aínda que estamos a piques de chegar ás vacacións, e ao mellor tampouco é tan necesario guardar xogadoras para a seguinte xornada porque vai haber descanso, pero a Copa ten estas cousas das rotacións, non? Sí, pero bueno, como decías tú, al no haber jornada en pocos días, lo normal es que salga con el equipo titular para poder avanzar una ronda más. A Real Sociedad, que ademais ven con unha galega, igual que facía na Liga, que Lucía Pardo. Esperemos que bueno, que non sexa un bo día para LP, ¿no? Sí. Pero bueno, que sí por lo menos vamos a ter tamén ese aliciente de ter unha futbolista que foi crecendo nos últimos anos até consolidarse, despois do paso polo Madrid Club de Fútbol, até consolidarse nun dos equipos importantes do fútbol español. No partido de Riazor, Lucía Pardo entrou no minuto 54 en sustitución de Laboget, ¿no? Bueno, e aquel partido ademais, bueno, foi un partido ao mellor injusto no resultado, non? E as deportivistas ao mellor incluso tamén teñen esa necesidade de borrar aquelo de un resultado onde houbo oportunidades para os dous equipos, pero sobre todo que se decantou por unha acción de mala sorte, un gol en propia porta de Raquel aos 4 minutos que permitiu aos de José Luis Sánchez Vera gañar eses 3 puntos. Correcto, el gol fue un centro lateral que le rebota a la defensa del Depor, que no mira el balón, porque justo lo deja pasar la delantera de la Real. En canto a... Falabas do modelo de xogo. En canto a xogadoras, a quen destacarías para todos os que vayan ali e teñan xa unha fixación sobre algunhas delas? A Nerea, la extremo izquierdo. Nerea Izaguirre, a Capi. Sí. Supoño que é a Capi porque leva tantos anos aí que tres goles leva en Liga, eh? E a segunda máxima goleadora do equipo. Correcto. E despois unha internacional, non? Como Amaiur Sarriegui, non? Sí, al final Mayor la delantera, Seis goles. es la que se encarga mayormente de meter los goles. E este ano, o que tamén me chama a atención é que ao mellor non é un ano, non sei se tivo lesión, non? Pero non sei o que lle está pasando a Franci, que o ano pasado era tan poderosa nas áreas, e este ano pois simplemente leva dous goles. Al final son rachas. Por ejemplo, lo que hablamos antes del Depor. El Depor con Irene dominaba más, creaba más ocasiones, pero le faltaba meter el gol, no entraba el balón. En cambio, ahora está entrando. Ahí está la diferencia. Xa, bueno, tampouco que lle entre tanto, eh? Só leva tres goles en tres partidos e dous no partido de Valencia contra o colista. E Irene tampouco era unha adestradora tan plana, como dicíamos outro día, é unha adestradora que sobre todo se soupo adaptar ás circunstancias da nova temporada con un equipo que non era hexemónico. Eu incluso puño o exemplo do partido contra o Atleti de Bilbao, onde o equipo sabía xogar replegado e non era ter a posesión porque non ia poder ter esa posesión sempre, porque tiña equipos que ya disputaban e que ademais impúñanse nesa posesión, non? Sí, pero es eso. Lo que me refiero es que da más sensación de crear más ocasiones. Xa. ¿Sabes? Más claras. Bueno, pero eu é que tampouco estou moi de acordo niso, porque o que estou vendo, e ademais estou vendo, é que non é capaz de xerar ocasións. Outro día, o partido contra o Valencia, o primeiro tempo, foi máis ben plano, o Deportivo incluso aproveitase dunha situación un pouco anormal, como pode ser o penalti que forza a Ainhoa, que ten máis que ver con un piscinazo que con... Ela vai buscando o roce máis que ser arrollada pola xogadora do Valencia, e tampouco creo tantas ocasións. Claro, por eso digo que últimamente crea menos, pero Sí, claro. acierta más. Claro, crea menos. Ben, deixamos a primeira división. Villalonga, baixamos... Ah, bueno, non, perdón. Antes sempre esquezo as árbitras. As árbitras, ademais, hai Copa e as tres árbitras da primeira división teñen tamén traballo esta fin de semana. Cuesta Rivas, precisamente, vai ao partido do Real Madrid, Villarreal-Real Madrid, o día 20, Gil Soriano no Sporting Huelva Levante Unión Deportiva o 20 do 12 tamén, e González Zulema estará no Cáceres Athletic o día 22 e esquecía tamén o tema Champions, con cousas xa definidas. O Wolfsburg e o Real Madrid xa estaban metidos, pero perderon estes partidos tanto co Chelsea como contra o Lyon. Ti apostas un pouco porque o Madrid non teña o Barça en cruces, e creo que lle das demasiadas opcións ao Madrid. É o de menos, que tampouco estamos para falar do Madrid, pero eu creo que o Madrid sigue tendo carencias cos grandes equipos europeos que non dá superado. Este día, por certo, Tere non xogou e Tommy Struth, o técnico do Wolfsburg, fixo rotacións e tivemos a ocasión de ver xogar os 90 minutos a galega Nuria Rábano. O que te preguntaba do Real Madrid, creo que o Real Madrid non está ao máximo nivel dos 4 ou 5 mellores equipos que hai en Europa. Para min o Madrid non chega a final, a semifinal, perdón. A ver, el partido del otro día contra el Chelsea también fue un partido engañoso. Los dos goles del Chelsea fueron de penalti. El Madrid ha jugado mejor. El primer penalti del Chelsea, un penalti claro, y el segundo penalti es un tiro de la jugadora del Chelsea que lo toca otra y le da el balón en la mano a Olga Carmona cuando no hay ninguna jugadora rival por detrás y el balón se va fuera. En todo caso, o Madrid non demostrou na casa condición, sobre todo ante un equipo potente como o Chelsea, para gañarlle. Incluso desconta ese penalti fortuito. Non fixo máis que un gol. O Chelsea como mínimo fixo un, non? Xusto ese penalti. E vou a un aspecto xeral, non que non só ese partido. Eu creo que e o que vexo, eu creo que o Madrid ante o Deportivo, por moitas rotacións que faga e que ao final incluso teña que facer unha cuádruple sustitución para intentar poñer as pilas ao seu equipo, que é algo que non comentaches e que me pareceu fundamental, tivo que por a unidade A porque non lle estaba resultando nada a unidade B. E ollo, e dame pena por Tere, porque ademais cando o Real Madrid remontou, ela xa non estaba en campo, non? Pois eu creo que o Real Madrid o que ten de armario non ten suficiente fondo como para competir cos grandes europeos. Claro, pero es lo que hablamos siempre. El Madrid, cuando toca la Champions, siempre rota. Suele rotar en Liga para poner, por así decirlo, la unidad A en Champions. Entonces, al final, lo importante es que esté bien en las eliminatorias. En la fase de grupos tiene que pasar de fase, pero lo importante es estar bien después. Perfecto, pois veremos como está. Vamos agora sí a baixar dous chanzos e vamos a falar do Atlético Villalonga, que creo que o outro día en Eibar era un test importante, sobre todo para dicer, bueno, que vai a pasar esta temporada? Vamos ter atrancos, sobre todo tendo en conta que aínda que hai vaivéns, hai equipos que van de arriba para baixo como o Pradejón, que está afundidísimo, aí abeirando o descenso, e outros que van para arriba, como era o propio Eibar B, pois chegou a Unbe e, bueno, fixo un partido super serio onde non lle marcaron. O Eibar é un equipo defensivamente moi poderoso. É certo que aí tivo que chocar contra o muro o conxunto de Sanxenxo, pero tampouco lle marcaron, que era moi importante. Correcto, es un partido, lo que decíamos, que era difícil por cómo venía el Eibar. El Atlético Villalonga ha jugado bien, ha logrado empatar, sacó un punto y no es un mal resultado para ellas. Foi, eu creo que un resultado moi reivindicativo, non? Sobre todo para Edu, e ademais eu teño referencias do partido, o Villalonga realmente tivo as súas opcións, sobre todo no primeiro tempo, sobre todo aproveitando esa defensa adiantada coa que xoga o Eibar, con esa defensa presionante, e aí o Atlético Villalonga faltoulle finalización, pero sí tivo creación. Correcto. Como valoras? Xa moitas veces falas de que o Villalonga ten unha serie de carencias, sobre todo desde o punto de vista estructural, pero que non é a mesma temporada esta que a temporada pasada, todo o que se deu nese contexto inicial da pretemporada, pero que valoración fas despois de que xa vai a metade da competición? Pues realmente lo que comenté al principio de temporada. Al final, el objetivo de Atlético Villalonga tiene que ser mantenerse en la categoría, intentar estar de la mitad de la tabla para arriba, y no vemos que le dé para quedar entre los primeros para tener opciones para ascenso. Pero para baixar tampouco, non? No, yo creo que, a ver, está octavo, está a la mitad de la tabla. Yo creo que puede quedar un poquito más arriba, pero es eso lo que hablamos, que a la hora de llegar al Athletic Club, a la Europa o al Oviedo, le va a costar mucho. Eu sempre dixen que Europa, ademais o dixen por esta orde, Europa o Athletic B son os candidatos a primeiro e segundo lugar. O primeiro sube, o segundo xoga eliminatoria de ascenso. O que pasa que temos aí ese Oviedo con galegas tamén, non? Ana Buceta, por exemplo, que ademais esta semana meteulle un correctivo enorme ao último, non? Ao Cornellá, marcoulle 8 goles. Ti crees que Oviedo está á altura destes outros dous, do Athletic B e de Europa? Sí, a ver, al final está a 3 puntos solamente y lo que hablábamos siempre, a nivel de infraestructura puede competir con ellos. E para o descenso? Para el descenso, el Cornellá es el más claro. Sí, e os outros, o Cornellá xa sabemos que non o vai a librar nin o Tato, pero Huesca, que outro dos que ven costa abaixo. Ollo que o Huesca lle empatara a ceros ao Atlético Villalonga ao comezo da temporada. Huesca, 13 puntos, Osasuna B 13 puntos, 15, 14 clasificado, Pradejón 15 puntos. Un equipo que sobre todo sempre era forte na súa casa e creo que onde se lle están indo as enerxías é sobre todo aí, que non está atinando nos partidos da casa. O Villalonga, sempre temos a referencia do Atlético Villalonga, derrotou no Municipal ao Pradejón un 2. Correcto. Velo candidato ou crees que aínda vai a ter capacidade para resurdir o Pradejón? Sí, al final el Pradejón, de lo que hablábamos, de los que está últimos, ha perdido los últimos partidos, porque el Huesca o el Osasuna lleva dos jornadas perdiendo, pero el anterior han ganado. El Osasuna en los anteriores los ha empatado. Ben. Final, es el que peor racha lleva. Ben, segunda categoría, terceira categoría agora. Unha xornada super interesante a que pechaba o ano, a que pechaba a primeira volta, con, sobre todo, ese triunfo do Celta pola mínima contra o Villa de Simancas. Non sei se fostes a ver o partido ou o viches polo computador. Sí, el partido lo vi en directo. Es un partido que parecía un Celta-Getafe, realmente. El Valladolid jugó con defensa de 5, replegado atrás, y parecía que lo que le valía era el empate. Se o Valladolid, Rubén Beltrán leva prácticamente toda a temporada xogando con defensa de 5, eso tamén é certo. Non fixo nada especial para o partido contra o Celta, supoño que en todo caso sí reforzaría moito máis esos espazos para ter, sabendo que ia ter menos balón, non? Pois impedir que o Celta xogara entre liñas, non? Correcto. En el caso del Celta, lo que hablábamos, cuando juega contra rivales directos, cambia del 1-4-3-3 al 1-3-1-4-2. El partido, por ejemplo, contra el Olímpico León, jugaron más replegadas atrás y saliendo al contragolpe. En este caso, dominaron más los partidos, como hacer en casa siempre. Y lo que decíamos, partido igualado, pocas ocasiones para los dos, Valladolid encerrado atrás. En la segunda parte empezaron a darles calambres, a caerse al suelo, hasta el gol de Ana Toubes. En cuanto marcó Ana Toubes, el Valladolid ya empezó a atacar más y ya no tenían calambres. Está ben, está ben. Oye, unha xogadora que me chama a atención e que foi fichaxe, estreouse precisamente este día co Villa de Simancas, que supoño que quere dicer que o conxunto pucelano quere apostar por ese ascenso, que é Zamora, a futbolista que viña de Estados Unidos. Entrou no minuto 66 por Aitana. Viches algo especial nesa xogadora? No, la verdad es que el Valladolid en general fue, o sea, un equipo jugando la defensiva. No vi ninguna que destacara por encima de otra. Xa, na liña defensiva, sobre todo, creo que hai unha que está por riba das demais, sobre todo por experiencia, que é Maca. Sí, bueno, o sea, Tampouco te pareceu especial. No me pareció ninguna, ¿sabes? Que destacara, que dijera yo que la ficho para el Celta. Xa. Non, para o Celta o mellor non se fichan a moitas. Vamos a ver. Outro partido importante que era o que xogou, bueno, o derbi lugués. Un derbi, por certo, que vimos nós desde fora, porque Geluco Villar, por certo, sobre Geluco Villar, a ver, eu creo que a Geluco lle están fallando cousas, non? Eu creo que está enfocando mal a realidade. O tema de vetar a medios de comunicación, neste caso a nós, para poder ver o partido tranquilamente. Xa está mal porque non lle gusta como falamos del, pero é que nos contamos o que hai, non? O sea, este club chámase Peluquería Mixta Friol, unha estructura de negocio, porque en principio calquera club pode selo, non? Pero ademais que sempre hai ese rumor aí non demostrado en certos lugares, noutros como en Bóveda de Toro sí, Cobi está aí. E Cobi ten unha sanción de 5 anos. E os rumores que corrían pola Reigosa é que Cobi ve o partido por un circuito, por un sistema de circuito pechado, está dando ordes desde o despacho do club, desde a oficina que hai ao lado dos vestiarios, que logo pois dará a charla ao mellor por un ventanuco, a charla do descanso. É dicer, Cobi estaba antes do partido porque a viron ali, e Cobi estaba despois do partido porque a vin eu. Entón, a ver, hai equipos que están incómodos con esta situación e o Friol é un equipo que fai estar incómodo polo xeito de actuar ao resto dos competidores. E despois, outra cousa que hai que dicir, ten moi mal gusto. O outro día o que fai, non? Si queres facer unha recollida de xoguetes, de brinquedos, pois a fas. E tanto ten que o partido sexa o sábado ou sexa o domingo, porque a infraestructura non é tan determinante, o sea, ter unha infraestructura para facer iso non ven tan determinada porque isto sexa un sábado ou que sexa un domingo. E é feo esa carta que largas, esa carta oficial do club que larga a redes para que todo o mundo diga que malo é o Lugo, que por culpa do Lugo non podo facer esa recollida de xoguetes, e todo ademais por culpa dunha foto que se quere facer o Lugo co resto dos equipos de base do Lugo no intermedio, no descanso do Lugo Ponferradina. Entón, é feo, Geluco Villar, é feo, Geluco Villar, facer iso. O sea, si vas a facer unha recollida de brinquedos, a fas. E tanto ten que sexa o sábado como que sexa o domingo. E logo a levas onde corresponda e quedas ben e non andas botando por calladas ao resto dos equipos. E sobre todo porque ademais que curioso que isto sexa no partido contra o Lugo, un equipo ao que ti lle tes declarada a guerra porque o dixeches varias veces públicamente. Entón, é feo utilizar todas estas circunstancias e ademais é inxenuo que penses que o resto da sociedade, o mundo do fútbol feminino, o mundo que sigue isto, este deporte, e ademais aquí en Galiza, vaya a pensar que o malo desta historia é o Club Deportivo Lugo. Non, non é o Club Deportivo Lugo. Creo que volviches a actuar mal. E levas anos actuando mal. Desde a época que fichaches a xogadoras que montaran aquel motín en Ponferrada e tiveches a bronca con Ángel Molinero, con quen te levabas ben. E a partir de aí comenzaches a romper vínculos con equipos e a partir de aí cambiaches o teu comportamento, que até entón era máis que aceptable e que as xogadoras incluso entendían e se sentían moi arroupadas, e incluso moitas lonxe de casa sentían que ti eras como un pai. Pero eso deixou de ser aproximadamente no 2015. Entón, desde o 2015 levas xa prácticamente unha década dando tumbos, apoiando proxectos que te perxudican, pero que son os proxectos do poder e te acoplas ao poder, e logo te sai mal. E logo ademais ves que a lei é para todos. Aínda que, pois, como din os rumores, Cobi sigue adestrando o equipo. E o que chama a atención é que curioso que Alejandra Jiménez, a adestradora anterior, que se marchou para Granada e non sabemos aínda moi ben por qué, supostamente porque tiña un asunto médico, e agora Isabel Martín, que nunca xogaron como xogaba Cobi, agora mesmo xoguen como xoga Cobi, que é algo que tampouco vin escrito por aí, porque tampouco se escribe moito sobre fútbol femenino, ben é certo, pero é algo sobre todo pola peculiaridade do sistema de Cobi, que estas mulleres xoguen exactamente igual. O mesmo que xogaba o estabulador, o adestrador que tiñas a temporada pasada, o Gandeiro de Friol, que fixo de adestrador de Palla. Pois chama moito a atención todo eso. E repito, vas dando tumbos, Geluco Villar, e non está ben. Nin que censures a prensa, nin que lle recomendes as túas xogadoras, porque claro, non lle dis: Non podes falar, non podes falar con este medio". Non, pero bueno, si o fixeches no caso de Nerea Lombardero, cando eu tiña ademais o permiso do pai para entrevistala. E ti te metiches polo medio e dixeches que non a podía entrevistar, interferindo un home o dereito á liberdade de expresión dunha muller, neste caso, que ademais era menor, e, repito, co permiso do pai. Ou recomendándolle a outras xogadoras do plantel actual que non veñan a este programa, que non interveñan neste programa. Porque ademais a ti sempre te gustou, como cando lle impedías a outros medios de comunicación gráficos como os que fan a revista de fútbol local de Lugo, este ano afortunadamente non, pero outros anos a revista saiu sin fotos de xogadoras de Friol. A ti non te gusta a luz, por algunha razón será, non o sei. Ao mellor é porque na escuridade estáse ben. E ao mellor porque todo o mundo tamén ten dereito, si quere estar na escuridade, estar na escuridade. Por suposto que eso non é ningún delito, pero que é unha realidade. É unha realidade palpable porque podemos ver nesa publicación, por exemplo, ou neste medio onde ti recomendas ás túas xogadoras que non participen neste programa, que non sexan entrevistadas. En fin, que gañou o Friol 1-0, que gañou polos pelos, creo que foi mellor, é certo, si alguén tivo máis ocasións foi o conxunto peluqueiro, pero o Lugo realmente compite cada vez mellor, e sobre todo o problema que ten o Lugo é que ao mellor non lle dá de metade para arriba. Santi. Sí. Bueno, no puedo comentar mucho porque al no retransmitir los partidos, si lo dices tú, a que Lugo no le gusta la prensa y no hay información, pues, sí es siempre una incógnita. É como Albania de Enver Hoxha, que dixen ao principio desta temporada. Temos convidada, e dicía ao principio que temos a Noé Gómez, despois de escoitar esta perorata que non tiña por que andar escoitando, pero sobre todo porque outro dos partidos importantes, importantísimos da xornada pasada era o Bergantiños contra o Bovedana, e por eso unha das xogadoras importantes, sobre todo porque marca moitos goles, é Noé Gómez. Bo día, Noé. Buenos días. Bueno, perdón por todo este soliloquio que fixen sobre o Friol e que seguro que tampouco resulta agradable de escoitar. Pero vamos ao positivo. Bergantiños, sobre todo ese triunfo contra a Bovedana que vos custou, porque despois de estar 2-0 vos empataron a douses e tiveches que aparecer ti. Outra vez apareciches ti para nos últimos minutos enchufar outros dous chícharos e quedarse cos tres puntos o Bergantiños en Carballo. Sí, a ver, fue un partido muy disputado, la verdad. Es un equipo. Fue el Romanón, no el Bovedana. Perdón, o Romanón, eso é. O Bovedana é dos da parte de arriba, o Romanón. Sí. Y fue un partido reñido, la verdad, hasta los últimos minutos. Mis goles fueron gracias a mis compañeras, sin duda ninguna. Entonces, el trabajo hasta el final siempre cuenta. Pero ti tes que estar aí, non? Ao final es unha killer, non? Porque este ano estás aportando moitísimas cousas a este equipo que sobre todo tivo moitos problemas para constituirse na pretemporada. Prácticamente ten a maior parte das xogadoras son as do ascenso do ano pasado de Primeira Galega a Terceira Federación. E bueno, e sobre todo, aínda que estamos falando de ti como goleadora, nas últimas xornadas houbo unha sorpresa porque emerxeu moitísimo nesa faceta Mini, non? Sí, están jugando muy bien todas, están compitiendo genial y al final es eso, es un equipo recién ascendido y estamos en proceso de adaptación y todo y estamos compitiendo genial contra equipos que ya llevan mucho tiempo en esta categoría y, bueno, yo creo que el Bergantiños al final va a tener buenos resultados. Oye, eu sobre todo, chámame a atención que os partidos da vosa liga estades respondendo bastante ben, non? Estou lembrándome tamén do partido contra o Lugo, onde era vital, non? Porque aínda tiñades, se non lembro mal, tres puntos naquel entón, tiñades aí o cheiro do descenso aí abafándovos un pouco, e volvestes a virar un partido e gañalo nos últimos instantes. Sí, es eso, al final el Bergantiños es un equipo que lucha hasta el último minuto y que no nos rendimos con cualquier situación que nos venga. Entonces, hasta el último minuto luchar y al final, pues, resultados buenos. Ti levas, este é o teu primeiro ano no Bergan, non? Sí. Antes estabas no Orzán. Sí. E entón, supoño que de ser unha competidora contra o Bergan e de estar acostumada a ver o fútbol desde a parte alta da táboa a que chegue este ano e o vexas desde abaixo, como se asimila esa situación? Porque supoño que son sensacións diferentes e vives unha tensión diferente, non? Sí, al final yo la temporada pasada acabé con muy buenas sensaciones en el Orzán, fuimos campeonas de liga y este año, pues, con el Bergantiños estamos en la parte baja, pero al final son categorías diferentes, el nivel es distinto, hay que exigirse más. Y yo lo vivo personalmente, yo lo vivo bien, es una experiencia nueva y yo estoy muy contenta. O sea, ti xa te quedas no fútbol estatal. Non vas a volver ao autonómico, non? Hombre, eso ya no lo sé, depende. Yo estoy trabajando duro para seguir en esa categoría, pero No voso equipo, que é moi inexperiente, pero hai unha futbolista que salienta por riba de todos, porque todos a lembramos naquela banda dun Victoria da Coruña poderoso, que estou falando de Cruz, non? Que significa Cruz dentro do plantel? Personalmente, para mí es una jugadora muy completa y yo creo que es de las más destacables del equipo. Es que es muy completa. O que pasa que antes estábamos acostumados a ver unha Cruz goleadora e chegas ti e lle roubas ese rol. No, al final todas estamos teniendo nuestras cualidades en esta categoría y muchas veces yo sin Cruz no hubiera marcado muchos de los goles que marqué. Ella está siendo la mayor asistente para mis goles, así que, bueno. O sea que si ti cambiaras de equipo, dirías: "Bueno, eu teño que facer un tándem con Cruz, sobre todo para garantir a miña rendibilidade, teño que irme con Cruz a calquera lugar". No, tampoco. O sea, a mí me parece que Cruz y yo hacemos un buen tándem, pero al final hay que acostumbrarse a todas las situaciones que tengas. No, e unha cousa que logo ademais vamos a falar con Santi, que o seguimos tendo aí. Non sei se Santi quere logo facer algunha pregunta. Aspectos diferenciais do fútbol feminino, non? Vou a preguntarte sobre José Pastoriza, o voso adestrador. É un recén chegado ao fútbol feminino. Ven, se non lembro mal, do fútbol masculino. Como asimilades que José Pastoriza entre no fútbol feminino e como está xestionando o grupo ante este primeiro reto que ten na súa vida no fútbol estatal? Pues muy bien, José lo está haciendo de maravilla. Es su primer año con nosotras al final, igual que nosotras es nuestro primer año en esta categoría. Es todo muy nuevo para todos y está respondiendo muy bien. De aquí ao futuro, supoño que non vos pasa pola cabeza o de baixar, e moito máis na situación clasificatoria na que estades agora, non? 9 puntos, levadeslle 10 ao último, que é Parquesol con -1, e só baixa un. Polo tanto, cales son as aspiracións nesta temporada, con independencia que casi tendes asegurada a permanencia? Al final, sí, eso de que baje uno nos alivia bastante, pero igualmente, aunque bajaran tres o los que bajaran, íbamos a conseguir la permanencia porque estamos trabajando muy duro para ello y pues nuestro objetivo principal es mantenernos en la categoría y seguir aprendiendo para los próximos años hacerlo mucho mejor. O próximo ano é unha liga autonómica e terceira, sí, sigue tendo a condición de estatal, pero van a ser todo equipos galegos. Supoño que aí vai a ser moito máis cómodo poder seguir evoluindo e con menos presión, porque teredes probablemente vai a baixar o nivel coa subida ao mellor de 4 ou 5 equipos de primeira galega, non? Sí, será al igual un nivel un poco más bajo, pero yo creo que va a ser muy competitiva la liga también. Entonces, pues, todo son experiencias. Oye, e, claro, ti non viviches o traballo de Geli Cotelo, non? Que foi o adestrador por excelencia do fútbol feminino aí en Carballo, no Bergantiños. Está de coordinador deportivo, pero aínda se deixa ver nos adestramentos do equipo e aporta tamén cousas Geli? Sí, estoy segura de que Geli aporta cosas positivas para el equipo, aunque ya no esté de entrenador y esté coordinando. Ben, non sei se Santi ten algunha pregunta. Sí. Bueno, hola, Noé. Hola. ¿Qué equipos ves favoritos para el ascenso y cuál crees que es el rival más duro al que os habéis enfrentado? Bueno, yo veo como favoritos que suban el Depor B y el Celta, por ejemplo. Y después todos son rivales muy, muy duros, sobre todo para nosotras que estamos aún adaptándonos a la categoría. No podría decirte un equipo así que fuera más duro para nosotras porque tuvimos que trabajar muy duro en todos los partidos para sacar algo positivo. Noé, dos 10 goles, cal destacarías como máis bonito ou que te deixou maior pegada? Bueno, pues el del otro día del Lugo, por ejemplo, me gustó mucho haberlo marcado porque íbamos ahí y queríamos remontar a toda costa y pues es uno así de los que más destacaría, pero sí es verdad que el que más me marcó así fue contra el Victoria de Coruña, porque fue el primer gol que marqué en esta categoría, entonces pues me marcó más. E había moita rivalidade, supoño que eses partidos son un pouco especiais, non? Sí. E despois só unha cousa, remato xa, levas 15 partidos xogados, 15 veces titular, obviamente, pero te sustituíron oito veces. É que o traballo que fas arriba de presión tremendamente desgastante, non aguantas o partido completo, ou cal é a razón para que sexa sustituída na metade dos partidos? Pues los cambios y así ya no dependen de mí. Yo intento dar todo por el equipo y a veces sí que es verdad que es desgastante y, bueno, al final son decisiones del cuerpo técnico donde yo no me puedo meter, pero estoy muy contenta con los minutos que estoy jugando y no tengo queja ninguna. A verdade é que é espectacular, porque levas 1226 minutos xogando. Si non vexo mal, creo que es a cuarta xogadora, prácticamente a terceira, porque casi estás empatada con nin máis ni menos que con Cruz, que te leva 20 minutos máis, pero só estás por debaixo de Lara, que leva 1336, e por debaixo de Zaida, que leva 1315. A verdade é que o teu traballo, a rendibilidade, o que estás aportando ao equipo é moi, moi notorio. Sí, la verdad es que este año me siento con mucha confianza y me están saliendo muy bien las cosas y yo creo que eso al final influye y lo hago ver al final en el campo. Entonces, si yo hago ver que estoy cómoda y así, pues al final me salen bien las cosas y sirve. Eu creo que con 10 goles o Bergantiños, claro, aquí non é como no fútbol profesional, que intentan amarrar cláusulas e todo isto, pero con 10 goles no Bergantiños, primeira temporada en Terceira Federación, o ano que ven, si quixeras marcharte de Carballo, ías ter ofertas. Quen é tes a xente? No, la verdad es que no estoy enfocada en nada de futuro, todavía no sé lo que va a pasar, no sé nada. Estoy enfocada ya en la vuelta de Navidades para seguir trabajando muy duro ya y que sea lo que tenga que ser. Pois nada, perfecto. Unha filosofía señal da vida e eso, o que teña que ser será en base ao traballo, por suposto. Noé, de verdade, un placer terte aquí en In The Corner connosco, ter unha futbolista da túa calidade, unha futbolista que está aí, que acaba de chegar, está tocando xa cousas importantes dentro desta categoría e que teñas boas vacacións, que pases un bo Nadal. Muchas gracias a vosotros y felices fiestas. Felices festas, eso é. Pois Noé Gómez, unha das mellores goleadoras do panorama futbolístico galego na Terceira Galega. Non sei que sería de Noé Gómez, aínda que é certo que ela di grazas a Cruz, Pero non sei que sería de Noé Gómez nun dos equipos de arriba da táboa. Bueno, ela estivo, ademais, forma parte, ten ese ADN deportivista por todo ese período formativo no Orzán, e supoño que si estaba no Orzán era por algo. Deportivo ten, sabe escoller, escolle do mellor que hai, sobre todo na contorna para este terceiro equipo, que era un equipo juvenil en todo caso. Santi, algo máis que salientar desta xornada pasada, que sobre todo ese creo que ese triunfo do León sobre o Victoria por 0-1, non? O Victoria da Coruña. Sí, bueno, hablando de lo que va de temporada en esta categoría, yo creo que se pueden ver claramente cuatro bloques en la tabla clasificatoria, en la que estarían los cinco primeros, que están jugándose en 4 puntos, después del sexto al noveno, que están jugándose en 6 puntos, el tercer bloque sería el del décimo al 12.º, que se juegan 4 puntos, y el último bloque serían los cuatro últimos, que en este caso se podría dividir en dos, que estaría Lugo Bergantiños con 9 puntos, y después ya los candidatos al descenso, Romanón y Parquesol. Romanón e Parquesol, que bueno, a ver, xa non nos atinxen a nós, non? Pero eso significa de cara ao ascenso para a próxima temporada de equipos galegos que aí non vai haber vaga, non vai haber praza, porque non vai haber equipo galego afortunadamente que baixe, por lo tanto eso significa que para o cupo de 12 da próxima temporada en Segunda Federación xa non vai a subir imagínate, o caso ideal sería para ascensos que foran cinco, non? Que suporía que subiran catro galegos e que baixara un. Cinco, desde logo, non van a ser porque seguramente porque non será ningún galego. Logo entre Romanón e Parquesol, en todo caso, supoño que os dous terán ese duelo directo onde debatirán quen realmente vai a salvarse ou non, casi vai a ser unha final, e en todo caso sempre con esa sospeita, por moito que digan que insistimos no Friol, pero é certo, aí hai unha denuncia por parte da Bovedana á Federación Española onde aparece Kobe Regueira pois dando instruccións no partido de Liga, por moito que estea inhabilitada e por moito que digan é que non ten licencia e por tanto pode facer o que quera, non pode facer o que quera, non pode dirixir un equipo porque ten unha sanción de 5 anos que llo impide. Entón, fora de que poda darse esa circunstancia extradeportiva na que entón sí habilitarían un espazo máis para un equipo galego na próxima temporada, pois prácticamente está todo falado. En canto ao descenso, prácticamente o fútbol galego só se vai enfocar á parte de arriba. Algo máis en relación a esa xornada por último? Bueno, o triunfo esperado do Deportivo B sobre o Parquesol, non? Os 0-9, non entrarían máis seguro porque levantarían o pé. E despois o triunfo do Sárdoma en Oviedo 0-6, espectacular, aí o Sárdoma tamén reivindicándose, que non quere perder comba e sospeitando que ese resultado entre Celta e Villa de Simancas ia favorecerlle, non podían fallar nunca nun partido trampa, non? Como era o do Oviedo, ao final gañaron e bueno, polo demais moi a valorar ese triunfo do Lóstrigo sobre o Sporting B por 3-2, dous que ademais o Lóstrigo con unha circunstancia moi curiosa, non? Leva tres penaltis errados. Neste caso foi Marta quen errou o penalti no minuto 35, un rexeitamento de Paula Viejo, a porteira do Gijón, do Sporting. Pero é que ademais é o equipo que máis se beneficia de goles en propia. Leva tres a favor. En este caso, o empate a un que foi de Paulina. Curiosidades que nos deixa tamén o fútbol feminino. Santi, o que falábamos ao principio, diferencias entre o fútbol masculino e o feminino, o teu libro. Básicamente, las diferencias que entre el fútbol masculino y el fútbol femenino son físicas. ¿Vale? Las mujeres tienen más grasa corporal que los hombres y, al contrario, tienen menos masa ósea y masa muscular. Y, por ejemplo, las mujeres se suelen recuperar más rápido que los hombres en ejercicios de resistencia aeróbica. Quitando esas diferencias a nivel físico, que son obvias, a nivel técnico y táctico no hay diferencias con un jugador de fútbol masculino que empieza a jugar desde pequeñito, igual que una mujer. Contanos un pouco como está, rápidamente, eso sí, como está estruturado o libro. Sí, mira, dame un segundo. Vale. El libro está estructurado en 7 capítulos, ¿vale? Es un libro que está orientado hacia el fútbol femenino, pero que sirve para cualquier mujer deportista, ya que como estudié también acondicionamiento físico, quise mezclarlo todo para que el libro fuera más completo todavía. Pues lo que decimos, el libro tiene, bueno, primero 2 prólogos, prólogo de Zulema González González, la árbitra internacional, y de Pere Tobaruela. Y después los 7 capítulos son, el primer capítulo, la historia y la evolución del fútbol femenino, en el que podemos destacar el convenio colectivo, por ejemplo, el fútbol femenino en España. Segundo capítulo es anatomía y fisiología, en el que podemos destacar, por ejemplo, la diferencia entre el portero y la portera o la importancia que tiene la dentadura a nivel físico. El tercer capítulo sería la menstruación, que es un tema ahí complicado. El cuarto capítulo sería psicología. Quinto capítulo, diferencias en el entrenamiento, en el que incluimos también métodos de entrenamiento complementarios como pueden ser clases de soporte musical o técnicas de hidrocinesia. El sexto capítulo son entrevistas, en el cual hay 26 entrevistas a diferentes personalidades de fútbol, como son jugadoras, entrenadores, una psicóloga, 4 árbitras de Liga F, asesores deportivos, a Roberto Ricobaldi, que es el scouter del Atlético de Madrid, y a periodistas en los que te encuentras tú. Vale, non me lembraba, xa non me lembraba. Ricobaldi, ademais, un dos axentes importantes que foi, e logo ao estar xa traballando para o Atlético de Madrid, pois un tipo que sabe moito de todo isto, non? E da intrahistoria de moitas cousas do fútbol femenino, non? Correcto. En este caso, bueno, yo cuando trabajé pa él, pa su agencia, él era el representante. Como dices tú, cuando fichó en Atlético de Madrid tuvo que dejarlo. Y los demás asesores deportivos que hay también son dedicados exclusivamente a fútbol femenino. Por último, que isto tamén é moi importante, a xente que quera adquirir o libro, como pode facelo? Pues el libro está... Bueno, perdón, y queda el séptimo capítulo, que son recomendaciones personales. El libro se puede comprar en Amazon y después en diferentes librerías. Por ejemplo, en Madrid se puede comprar en la librería deportiva Esteban Sanz, en Cabeza de Manzaneda se puede comprar en la librería Cova, y después se puede comprar en Librouro, en la librería Miguel de Navia, en la librería Mendiño, en la librería Nobel, en la librería Cartabón y en el kiosco Abouza. Que, por lo que me soa polos nomes, son de Vigo estas. Sí, la librería Miguel de Navia de Vigo, la Mendiño, kiosco Abouza también, la Cartabón también, Librouro también, y la Nobel... No, Cartabón, bueno, Cartabón en Navia non. No, en Navia Miol. Exacto, vale. Cartabón está en el centro. Pois, o libro xa leva tempo no mercado, non? Canto tempo? Sí, el libro salió en mayo, se me equivoco, sí, en mayo. Como van as vendas? Dentro dun mercado que é moi escaso e moi pobre, porque o libro non vende moito en España. Sí, la verdad es que cuesta vender libros en España. O libro é edición propia, non? En Amazon. Sí, este libro fue autoedición, los otros 4 que saqué fueron en editorial. Pues la verdad fue con el que más dinero gané. Pois eso é o que conta. Realmente é que as autoedicións, para que nos vamos a enganar, eu que me moví no mercado editorial, son o que máis lle dá o autor. O autor está absolutamente disvalorado, infravalorado polo mundo editorial a maior parte dos casos. Santi, que nos vamos a pasar, que casi estivemos unha hora contigo. Pero, para acabar, en este caso, la idea del libro es que llegue a cuanta más gente mejor. Por eso quise hacer autoedición, para fijar yo el precio y que fuera un precio razonable, que son 14,99. Vale. Sí, y que non fuera un precio desorbitado. 14,99, que son 15, máis gastos de envío, non? Si tienes Amazon Prime, creo que no. Ah, vale, con Amazon, entón, con o Prime de Amazon, efectivamente non. Non vamos a darlle máis publicidade a esa casa. Santi, que grazas por todo. Que sorte nas vendas, eso sí. Bueno, seguiremos en contacto para a próxima temporada, para o próximo ano. Correcto. Pois felices festas e aí estamos. Na próxima, en 2025 seguimos falando. Unha aperta moi grande. Pois unha cortiniña. When you